Asociación Teitos de Piornedo. Cal é o propósito desta asociación? Pois o propósito ten dúas liñas. O primeiro é a conservación dos teitos vexetais de Piornedo, que están moi deteriorados, e a súa vez a conservación de todos os traballos e festas asociados ao tema do cultivo do cereal, da sega, mallega, despois tamén do oficio de teitar. Porque Piornedo é unha aldea prerromana. Sí, aldea prerromana. Que atopamos aquí ao chegar? Pois aquí ao chegar atopades, aparte dun entorno... Pallozas. Sí, moitas pallozas. Como se construín? Pois con palla de centeo. Palla de centeo que ten que ser unha palla especial, non é a palla... O modo de cultivar é distinto para teitar que para consumir o cereal. Porque a función principal da palloza era vivir ou é... Como surge? Para que surge a función? As pallozas eran as vivendas. As vivendas. Sí, tanto das persoas e dos animais, como tamén tiñan outras de almacenaxe, que é o sorrido. Para almacenar os alimentos. De repente, nos anos 90, deixáronse de habitar, empezáronse a descoidar por parte nosa e da administración, e chegou un momento que estaban moi deteriorados porque é un teito que non dura, é un tellado, un tipo de tellado que non dura eternamente, que hai no que ir cambiando cada ano un trozo. Chegou un momento que vimos que se iba a perder este patrimonio e decidimos asociarnos para intentar loitar para que non fose así. Lucía, cales son as actividades que facedes desde a asociación para continuar con esta labor? Pois facemos o ciclo completo, desde a preparación das terras, a sembra, a recolleita, a mallega e o teitado. A parte de tamén as festas típicas que se facían pois, o día da mallega, outras pola vilas que se fan aquí nas pallozas tamén e tamén un pouco para dar a ver mediante redes ou... Sí, sobre todo mediante redes e a xente que ven a problemática que temos e a importancia de conservar estas construccións. O sea que o viaxeiro tamén se fai consciente do patrimonio que ve, que non é simplemente algo antigo, sino do valor que ten isto que ve aquí cando ven a comer ou a pasear, non? Exacto, e da dificultade de conservarlo así como está.